Apostar polos produtos de proximidade para garantir a sustentabilidade na acción quilómetro cero. Ese era o obxectivo marcado pola Deputación de Pontevedra con esta carpa, un espazo situado na avenida de Montero Ríos e no que se deron cita entidades como Odega, Asefoga ou Fegama. Trátase dunhas xornadas divulgativas sobre o cultivo de froitos do bosque para poñer en valor terras abandonadas na provincia de Pontevedra, abandonadas e despois pois, por exemplo, de unha vaga de incendios. Estamos un pouco falando sobre o que as especies exóticas invasoras, máis concretamente a mimosa, a acacia de albat. Entón, contamos un pouco a xente, pois eso, o que son as propias especies exóticas invasoras, que hai un listado, hai un catálogo a nivel nacional no que consultar as distintas especies exóticas invasoras, que cada unha a súa casa, antes de plantar algo, pois pode recurrir a él, e despois xa concretamente na mimosa, que é unha especie que ten invadida unha porcentaxe moi alta da superficie galega. Esta actividade está marcada dentro da programación da Deputación de Pontevedra para a Semana Global de Acción polo Clima. Unha iniciativa pensada para difundir a campaña Experiencias Sostibles, así como para informar a cidadanía sobre a erradicación das acacias, o cultivo de froitos do bosque ou as trampas contra as velutinas. Básicamente é divulgatorio para que a xente conozca a especie, que sepa o que é e que a identifiquen no territorio, nas autoestradas, tal, que diga, estos son as mimosas, moita xente o sabe, outra tanta non, entonces que a identifiquen. Chegado a ese punto, hai superficies que non son, o sea, ti non podes meterte nunha ribeira dun río sin permiso, sin autorización a facer nada, pero se tes unha finca túa na que reconoces que está aí a mimosa, sí que hai medidas de control, tanto mecánicas como químicas. Explicamos, según a casuística da explotación, medidas de control. Non requiere moito cuidado, nin moita mau de obra e basicamente as condicións climáticas desta provincia pois son boas para o cultivo de estos froitos que serían arandas, frambuesas. Nestes dous espazos explicouse ao longo de toda a xornada, por unha banda, como pode a cidadanía identificar estas acacias e por outra, cales son os obxectivos e, sobre todo, os beneficios deste cultivo de froitos do bosque. Polas súas follas, por onde está tamén moito, o sea, é unha especie que se utilizou moito en infraestructuras viarias, polo que se ibas pola autoestrada ou polo tren, o sea, nas vías, nun tren, podes identificar que está nos taludes, pois dices, cando ves unha planta moi repetitiva, pois dices, esta é a mimosa. É moi característica pola súa floración, por exemplo, polas súas inflorescencias amarillas. Poñer en valor terras abandonadas, porque realmente eso non necesitan moitos cuidados, pero bueno, cada vez é máis a xente que se está animando a plantar froitos do bosque. Deste xeito deféndense os valores medioambientais e preténdese fomentar os produtos de proximidade e como símbolo desta aposta por intentar recuperar este tipo de cultivo, nesta carpa repartíronse mazás ecolóxicas a todos os asistentes.